Este é o Porto Deportivo da Coruña. É o Porto Deportivo. Eu de yates e deso non sei nada. Aí vese a bandeira galega, a española, por certo, que esta é a primeira vez que vexo a bandeira española coa coroa do rei, coa coroa da monarquía no medio. Hai unha bandeira española que é a dos tempos de Franco, a do franquismo, que leva unha águia. A águia, os de esquerda, chamanlle a galiña, a gallina, dunha forma pexorativa. Entón, para os de dereitas é a águila imperial, é o símbolo de cando España era un imperio, de cando España era el reino donde nunca se ponía el sol, porque tiñan os españois hasta Filipinas, porque nós empezamos a deixar de ser españois xa. E esa zona, que parece moi bonita, a nós se nos parece tan bonita, a ela parece, creo que máis, nos parece xa tan bonita porque eu teño moi vista. Esa é a Marina, é a zona, unha das zonas máis caras de Coruña. De todas maneiras, ou de todos os xeitos, non é unha zona moi cara. Visto desde a óptica de outros países, un café pode valer 2 euros. 2 euros non é diñeiro, tendo en conta que hai sitios onde tomas un expreso e non tomas un expreso. Non falo do Starbucks, eu Starbucks non vou, eu vou a bares máis normais. Pero tomas un expreso por un expreso moi pequeno. E sin un lugar para sentarse, sin un asento, sin unha cadeira, unha silla, en galego unha cadeira. Non ten nada que ver cas caderas. As caderas son os cadrís en galego, o que as caderas son en castellano. Entonces aí vale 2 euros, nada que ver, non? Porque hai sitios en que che vale un expreso moi pequeno e che vale 3, por exemplo, Londres, os 3 libras. Mais barato. Está arreciando un poquinho frío, os meus buses urbanos da Coruña son de color vermello, de cor vermella. Vermello significa rojo, red. E, bueno, hai unhas barquiñas aí tamén, color vermello, cor vermello. E nada, para atrás non hai moito que ensinar. No. Por aí continúa outra zona da Coruña, aí xa é a salida, digamos, sería a salida a cada zona onde están os hospitais, iríase, creo que a zona do Burgos, Santa Cristina, son zonas, digamos, máis pijas, máis adiñeiradas, e nada, zonas que antigamente eran máis de marcha nocturna, agora xa non tanto. E nada, damos finalizado este vídeo. Isto é outro vídeo sobre a cidade da Coruña, que é a nosa cidade. Boa tarde, aburiño, te dê un bo fin de semana.